Van a emitir por streaming a institutos de toda... Estás en pantalla. Pues están emitindo para todo o mundo, pero básicamente xente de Galicia vai conectarse para ver a charla. De acordo, entón, se saca un voluntario que quere ver algo. Pero isto é culpa miña, xa hai audio, verdade? Moi alto, escoitase moi alto. Ben? Pode falar aos que están vendote. Hola, os que nos estades vendo. Vale, mirade, a idea é facer unha charla de matemáticas que aparentemente as matemáticas é como iso que inventaron os profesores para pôr nas pizarras e suspendervos. Despois hai alguén que lle gusta, pero como friki da clase, mira, a ese lle gustan. Pero realmente as matemáticas están en todos, e son innatas á humanidade e son imprescindibles para entender a nosa evolución. Por exemplo, contar é unha cousa completamente intuitiva. Nos contamos sobre sistema decimal. E os primeiros homínidos xa, claro, cando tiveron que comenzar a contar, teño un bisonte, 2, 3... Precisas contar. Si colles un neno pequeno e lle dis cantos anos ten, faite inmediatamente enséñate o dedo. 2 é máis complicado, pero o 1 fan inmediatamente os nenos, porque aprendemos a contar e nos utilizamos sempre base 10, pero non é a única forma de contar que existe. Por exemplo, en 40 en euskera dice berroguei. Se o digo ben, non sei, hai xente de Euskadi aí, berroguei. Berroguei en euskera é 2 veces 20 a traducción literal. Entón, contan sobre base 20. Que pasa? Intuitivamente decimos, vale, non sobre 10. Os de Euskadi, como son así de chulos, sobre 20. Dedos de mans e de pés. Entón, as dúcias, de onde sai contar en dúcias? Porque, alguén ten 12 dedos na sala? Entón, de que ven iso de contar sobre 12? Alguna idea, perdón? Cando piden os ovos contan sobre 12, pero por qué? Foi un señor que dixo 12 e todos dixeron genial, que boa idea, fagamos caixas de 12. Todo que perdura no tempo é porque é útil. Se non perdura algo é porque non era útil. Os exámenes perduran, non digo máis. Entón, a base 12, mirade, créese que o origen é moi curioso. Cantas falanxes temos nos dedos? Público potente, cantas e todos 3. Os de internet espero que saiban contar mellor. Vale, mirade, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Non fagades como os pequenos esta mañá que estaban 1, 2, 3, comprobándose, testeándose as mans. Funcionan ben, non? Pero a dúcia non só porque comodo cos dedos. Ten outra posibilidade de matemática superinteresante. Cale? Que podes mercar ovos, sí. Entre cantos números pode dividirse o 12? Se queres repartir alimento, por exemplo. Entre 2, 3... 4 e 6, a parte do 1 é ese mesmo, ten 4 divisores. O 10, o 2 e o 5. Entón, se queres facer partes, por exemplo, de cousas, é moito máis útil traballar sobre sistema de 12 unidades, sobre dúcias, que sobre decenas. De acordo? Despois hai sistemas como o sistema binario, que cando te explican a clase, é das cousas que un lle parecen máis absurdas do mundo. 0, 1, 0, 0. Pero realmente a base de todos os ordenadores e os videoxogos. Hai xente que pensa que o Pokémon GO ten debaixo 0 e 1 se morre do disgusto. Non poden ser matemáticas. Seguro que a todos os profes lles pasou algunha vez que tes un alumno que te di que queres ser programador, pero que non lle gustan as matemáticas. Aí hai cando que facer labor tutorial e decirche non estudies informática. Os mellores programadores son informáticos porque realmente toda a base da informática é matemática. De acordo? Bueno, máis cousas. O primeiro gran invento das matemáticas foi o número 0. Por qué? Porque xa implica un pensamento simbólico. Ti podes ter claro que tes 2 mamuts que cazar, ou veñen 5 persoas. Contar que xa te deben cousas tamén é bastante fácil. Deixei a lanza que lome, pois teño menos unha lanza. Pero colocar un 0 posicional entre os positivos e os negativos implica pensar simbólicamente. E cambia a historia das matemáticas. Está mal documentado, non hai moita información, pero parece ser que a orixe malla do 0. Iso que teño aí posto na diapositiva, na India fixeron billetes de 0 rupias para loitar contra a corrupción. Se te pedían un soborno, que lle deras iso. Un billete de 0. Pero o 0 ten moitas connotacións moi curiosas. Por exemplo, cando sacades un 0, é un fracaso absoluto para nós e para vos. Un 0 que quere decir? Que, por exemplo, botella de auga. A poño na cadeira na clase. Se ti sacas un 0, aprendes o mesmo cunha botella de auga. Nada. Pero por riba ela non fala nin pide o baño. Eu prefiro ter botellas de auga nas cadeiras.
Entendedes o concepto de todo o que explicou o profesor durante 8, 10, 15 horas de clase, non conseguiche retener absolutamente nada. É casi para facer un monumento. É moi difícil. Un 2, pois mira, pillou o 20% do que quería que recordara. Pero un 0 é fracaso absoluto. De acordo? E despois, temos tendencia a darlle carácter máxico aos números. Cita bíblica, Apocalipsis. Para charla adolescente sempre Apocalipsis. Outro parece vos moi blando. El que tiene entendimiento cuente el número de la bestia, pues es número de hombre y su número es el 666. Hollywood forrouse co eso. Sabedes que hai unha asociación entre o 666 e o demo. Realmente vos parece que ten sentido? O sea, conseguiu Iker Jiménez levar o demo ao programa? Pois non funciona. É darlle un carácter simbólico a cifras que non teñen, realmente. De acordo? Incluso leín algunha cousa de que hai interpretacións de que está mal transcrito, que era un 606, e alguén se equivocou a convertir un 0 en un 6. Non sei se é correcto ou non. De acordo? E despois o 13. Outro día fixen o friki no avión. Tive un viaxe a Bilbao, precisamente, que hai xente por aí de Euskadi, e estiven grabando a numeración dos asientos do avión. Sabedes que non hai fila 13 nos avións? Porque hai xente que se nega a sentar no asiento 13. É como, a ver, cae a túa fila só ou que? Os do 13 morren e os restos sobreviven. É completamente absurdo, pero temos esa crenza. E despois o do martes 13 ou o venres 13. Eu quedei tirado co coche fai un mes e pico e non era martes 13. Se fora martes 13 xa estaba xustificado. Martes 13, claro. Os dades conta que estamos dándolle un carácter de símbolo que non ten ningún sentido. Igual que o 10, por exemplo, Maradona, Messi. Despois o pobre neno merca a camiseta de Messi, 80 euros, pon a camiseta, soy Messi. E igual de paquete. Entón chegas a casa, que ha pasado? Teño camiseta, a roupa, que está, que eres ti? Entón, o valor simbólico que estamos dar moitas veces aos números, teríamos que aprender a extraelo. E sobre todo a xente que está agora estudando, que pasa? Que tendes no móvil toda a información do mundo. E agora o que tendes que facer é aprender a utilizar a que é correcta e separala da que non é correcta. Entón, se buscas en internet, por exemplo, o 4, Google Imágenes. Bueno, bonito non é, pero 4. Amigos, como busques o 666, non sei se o vedes moi ben, pero a terceira imaxe, dime conta aquí, por exemplo, é Red Bull diabólico, perdón, Monster diabólico. Eso deberon facer os de Red Bull. E que ridículo. Despois Disney, porque sempre hai xente que di que Disney é diabólico. Disney o que quere gañar diñeiro. Se hai que vender a ánima, se vende. Pero isto é exagerado completamente. Se ven un extraterrestre, ven a nosa relación cos números, e como esta gente non está moi ben. Despois, os números están por todas partes, e a veces, incluso en televisión, fan xogos cos números. Non sei se sabedes todos que os Simpson, entre os guionistas, teñen moitos matemáticos. Doctores en matemáticas e algúns doctores en matemáticas e físicas. E que sucede? De cando en vez meten unha broma matemática nos Simpson. E, por exemplo, ese nome, o Googleplex, é o nome dun número matemático moi grande, que un número que lle puseron nombre medio de broma. A anécdota dese nome é que, según contan, que tampouco sei se é verídico de todo, Google, chamase Google porque os fundadores de Google quixeron escribir Google, equivocáronse ao transcribir. Escribiron a súa pronunciación, que é Google. E por iso Google chamase desa maneira, porque pensaban indexar tantas páxinas que lle puxeron o nome dun número moi grande. E despois, que pasa? O que vos decía ao inicio, se non temos matemáticas, podemos ter ciencia ou tecnoloxía. Se non coñecemos pi, por exemplo, podemos traballar con formas circulares. Sempre precisamos utilizar as matemáticas. Entón, os que ides facer carreiras científico-tecnolóxicas e dices, no, es que a mí as mates non me gustan, pois te vas a hartar. Porque é imprescindible facer moitísimas matemáticas para poder ir tendo ferramentas para poder seguir aprendendo, senón non podes seguir aprendendo. Entón, eso, canto antes nos concienciemos de que as mates son fundamentais, mellor, porque realmente costanos moitísimo. Tamén os profes. A mí pasoume que cando comecei a dar clase, hubo cousas que entendín e pensei, ostras, isto era interesante. Pero cando me explicaban era como, bueno, eu fago o que pon na pizarra e xa funciona. Pero se intentades non perder o tempo como fixen eu e intentar entender o que te están a explicar, tendes moitísimo gañado. Se me está a facer rara a charla porque estades tan calados, están portándovos tan ben, que como, que tensión. Os de internet espero que os estedes portando tamén ben. Fixadevos, hai unha cousa moi interesante das mates,
que se discute moitas veces se é un invento ou un descubrimento. Por exemplo, un extraterrestre. Que tería en común connosco? Pois hai teorías que din que o único que tería connosco en común serían as matemáticas. Porque se traballan con determinadas xeometrías teñen que conocer tamén a base matemática que temos nós. Eso sai en unha película que se chama Contact, que protagoniza Jodie Foster, en a que Jodie Foster está traballando nun radiotelescopio. Non sei se sabedes todos que é un radiotelescopio. É como unha gran antena para captar os ruidos do universo, e pásalle isto. Ya está, ha vuelto a empezar. Un momento, son números. Ha sido un 3 y el anterior era un 2. Están en base 10, empecemos a contar y veamos hasta dónde llegamos. Es un 5. 1. 7. Números primos. 2, 3, 5, 7, todos son números primos. Un xenio Jodie Foster, 1, 3, 5, 7, primos. Que sucede? Que considérase que se tiveramos que comunicarnos con outra civilización, seguramente o que teríamos en común é iso, as bases matemáticas. De feito que cando emitimos señais cara ao espazo desde a Terra buscando vida extraterrestre, hai xente para todo, entón, cando en vez a NASA tamén o fai de forma publicitaria de enviar señais cara ao espazo, envían agora señais matemáticas, secuencias matemáticas con pulsos, como a película, intentando que alguén detecte un patrón non natural. Porque para decir, estamos aquí na Terra, como podemos facer? Temos que mandar algo que se recoñeza como non natural. Eso pasou, non sei se coñecedes a historia dos pulsars. Os pulsares son estrelas que xeran moi rápido sobre sí mesmas e xeran un pulso moi rápido. Cando os descubriron, pensaron que era unha civilización extraterrestre, as primeiras ideas. A primeira señal que se captou, a marcaron e fuxeron wow. E Little Green Men, cun interrogante. Porque pensaron que estaban a captar unha sinai que podía ser extraterrestre, porque era unha cousa descoñecida. Tiña unha periodicidade tan exacta que era increíble. Despois descubriron que non, que realmente o que estábamos a captar é simplemente a rotación dunha estrela moi rápida. Pero eso era a primeira idea. E o que nos pasa cas mates, o que vos decía ao inicio, é que sempre temos a percepción de que teñen que quedarse no folio. Os que estades en internet, se queredes coller un folio, isto é bastante curioso. Algúns igual o sabedes, outros non. Preciso un voluntario sin medo ao folio en blanco. Ben, moi ben, un aplauso. Isto en psicología é un reforzo positivo, así sai máis xente despois. Como te chamas? Uxía. Moi ben, Uxía. Cantas veces credes que pode doblar Uxía un folio a meitade? 6, 7, 8... Bueno, coñeces a idea, verdad? Unha. Xa comeza a tensión, 4, 7. Leva dúas, non? 3. 4. 5. Xa. É un pouco complicado. E a 6 dá grazas, verdade? Doulle unha folla o doble de grande. Unha 3, cantas veces queredes que podera? As mesmas? Proba. Xa se cansa do experimento, pero a vida é así. Fixadevos, xente moi intuitiva, se non o sabía moi ben, enseguida ves que vas ter o mesmo problema moi rápido. De que por moitas veces que intentes doblar, cantas levas? 3, 4, perdón, 4 casi. 5. Vete acabando, que vou buscar unha cousa que debo ter por aquí. Sí. Cantas? Me pasa lo mismo que antes, 6. Pois está a facer ben, e non culpa dela, parece que é fracasado. Moi ben, probamos con un máis grande. Ben, deixa este por aquí, onde queiras. E imos a este extremo, ben. Colles este rollo de papel. Imos facer un papel o máis grande que podamos, ponte aí, por favor. Eu fago o rollo Candes Cótex, vale? Marcho carará. O récord está intentalo con un folio de 10 kilómetros. Un instituto moi freak inglés, imagino. Porque, profe, hagamos algo con un folio de 10 kilómetros. Vale, cortamos por aquí. Vou. Esta parte difícil do experimento, quédate mellor.
porque normalmente se nos enreda o folio. Vale, facemos a primeira doblez. Cantas veces credes que poderemos con un moito máis grande? As mesmas? Bueno, algo debería axudar. O papel é de distinto tipo, tamén influe. Isto, se algún non o coñece, a técnica de doblar as sábanas na casa. Hai xente que o fai sempre. Ben, por favor. A ver. Colles ti? Nótase que non ensaiamos. É un talento natural. Isto tense ou non se ten? Cantos levamos? 2, quen dixo 2? 4. 5. Vedes que xa comenzamos a ter o problema? 6. Sube, por favor. 7. E como moitísimo poderíamos 8 veces. Bueno, un aplauso para a miña axudante. Moitas grazas, que vou sentar. Que pasou aquí? O sea, a explicación matemática... Normalmente temos un problema cos números grandes e as potencias, para entender os conceptos de potencias. Coñecedes o problema ou a lenda sobre o orixen do xedrez, do xogo de mesa? Según a lenda, un rei se aburría, curiosísimo, un rei que se aburre, pero bueno, é outro tema, e pediu que lle inventaran un xogo de mesa para distraerse. Inventaron o xedrez e encantoulle. E dixo, que queres de premio? Diñeiro, palazos? E dixo, non, simplemente unha tontería. Nas 64 casillas do axedrez, pome na primeira un grano de arroz, na segunda 2, na terceira 4, na seguinte 8. Eso é 2 elevado a 64. Sabedes canto arroz significa iso? Máis que a produción mundial dun ano. Entón, cando nos din en clase de química 10 elevado a 23 ou cousas así, o mol, parecenos un número pequeniño. E son números xegantes que non podemos nin imaginar prácticamente o que significa na realidade. Sabedes canto ocuparía un folio normal dobrado 54 veces? Alguén o sabe? O escoitou algunha vez? Pois, se o calculades, sería a distancia Terra-Sol e sobraríante uns 30 millóns de kilómetros aínda. Doblando un folio 54 veces. O rollo a topar o folio. E un folio 104 veces sería máis grande que todo o universo coñecido. Isto así falando parece que é unha broma. Bueno, a cara é un pouco de susto tamén. Pero realmente estamos falando de escalas que cando se escribimos en matemáticas non somos conscientes do que implican. Despois, as matemáticas teñen moitas variantes e a veces as utilizamos incorrectamente ou interpretamos incorrectamente. Por exemplo, aí teño datos estadísticos de esperanzas de vida ao longo da historia. Escoitachedes algunha vez en clase iso de a esperanza de vida media na idade media era de 35 anos? Mais ou menos. Non había profesores con experiencia. Que pasa? Todo o mundo morría aos 35 ou 40. Porque te din que na idade de bronce uns 28, Grecia clásica uns 30, pero despois hai un salto rapidísimo, no século XIX 30-40 aínda, de golpe 50-65 e agora máis de 80. O comemos moito mellor ou pasa algo estrano. E despois, se comenzas a ler cousas de ciencia, dis, Galileo vive máis de 70 anos, Leonardo tamén, e prácticamente Leeuwenhoek, o inventor do microscopio, 82 ou 83 anos. Que pasa? A morte decía, morte, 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 científico, morte, morte, morte. Entón, buscando para esta charla información, busquei a esperanza media de vida dos papas, porque era unha referencia que sí que está moi documentada, e daite que os papas de entre os séculos XVI e XVIII vivían uns 70 anos de media. E, se colles a media acumulativa máis grande, 78, que é moito máis preto a realidade nosa. Que está mal feito normalmente nos libros de historia? O mal documentado? Alguén se lle ocurre? A estadística está perfectamente ben feita, pero hai un problema de base que non están explicando. A mortalidade infantil, que era altísima. Contan que, por exemplo, os pais intentaban non ter moita relación cos nenos pequenos porque morrían a maioría de fillos. Eso implicaba que pasa, se tú vivías 80 anos pero morrían 3 fillos con 3 anos, as estadísticas de medias de idade caían en picado. Se chegabas á adolescencia xa tiñas unha esperanza de vida de uns 60-70 anos. Pero realmente, se tú colles as matemáticas fríamente, sin contemplar aspectos dese tipo, dache unha visión distorsionada da sociedade,
que non había xente de máis de 30 anos. E realmente sí que se sobrevivía máis anos. De acordo? Se a alguén lle interesa, pode, eu vexo máis como excusa que como utilidade real, utilizalas para os sentimentos amorosos. Hai unha matemática americana que se chama Hannah Fry, que plantexa que de todas as parellas que coñeces, fixo un estudio estadístico moi grande, e de todas esas posibles parellas que coñeces ao longo da vida, a perfecta era o que estaba no teu 37% de parellas que coñeces. O primeiro grupo tens que descartalo seguro. O sea, eu o sinto, é un momento dramático, pero os romances de xuventude tens que dicirle, mira, es que estamos no primeiro 37%. Os rapaces dirán que non, os homes dirán que están no 50 ou 60 xa, pero non. De acordo? Isto é moi curioso, porque fixeron comparacións con peixes, que parecen moi lonxe evolutivamente, e descubriron que hai peixes que as femias rechazan os machos durante o primeiro 37% do período de celo, porque consideran que os machos máis válidos para a reproducción virán despois. Todo o aspecto ligado ao amor vai ligado á supervivencia da especie e á reproducción. Ainda que coñecedes a alguén en plan de me gusta un pouco, realmente estás valorando as súas posibilidades como pai dos teus fillos. Só asusta un pouco, por aí dos teus fillos, non os preocupedes. Pero realmente, inconscientemente, facemos unha valoración evolutiva para sobrevivir á especie. Entón, algúns matemáticos incluso vinculan a isto. A matemática tamén explica que isto é a toro pasado, aos 80 anos podes valorar. É dicir, me equivoqué. Mellor non o digades. E non preguntedes a vostos pais cando se coñeceron. Non fagades cálculos deste tipo que mal rollo en casa. O que vos interesa máis. Como forrarse con las matemáticas. Fixadevos, hai moita xente que xoga a xogos de azar. Prácticamente son tan antigos como a humanidade. Que nos apostamos? Pero realmente os xogos de azar están pensados para que gañe o que organiza. Os casinos das Vegas non dicen, hemos perdido pasta, pero mira que contentos se van todos. Parece vos boa idea ter un casiño e perder diñeiro? Se entra xente, ganan diñeiro. É moi triste nos bares cando ves xente nas tragaperras aí metendo monedas, porque se a máquina ten monedas para darte de premio, de onde as sacou? Da xente que meteu monedas antes. Ese comentario, a máquina está quente. A máquina funciona cun programa informático que analiza o momento de dar o premio. Incluso a música está pensada para xerar ludopatía. E hai xente que ten predisposicións xenéticas para o xogo, que é máis fácil que se enganche. Entón, realmente, na miña opinión, deberían prohibilas directamente. E agora por riba nos bares poñen máquinas de apostas e ver xente que di, es que hai un partido agora entre Kazajistán e a India de rugby, e vou a apostar. E que gaña por 3 puntos la India. E coñeces a alguén? No, pero va a ganar la India por 3 puntos. De acordo, estou exagerando, pero se os fixades hai moitísima xente enganchada aos xogos nas máquinas de azar. Hai unha familia española que se chaman Los Pelayo, fixeron unha película sobre eles, porque son os únicos prácticamente que se coñecen que conseguiron gañar diñeiro nos casinos de forma legal. Hai unha película deles que se chama De Pelayos, poñovos un trouciño do tráiler. Porque ademais o fixo todo a familia. Correr tras un sueño es lo que da sentido a la vida. Esta es la historia de ese sueño. Montaremos un equipo con la familia. Hola, primos. ¿Qué tal? Que somos los Pelayo. Y tenemos la oportunidad de hacer algo único en la vida. Desbancar un casino. ¿Cuándo empezamos? Nadie ha pensado en este método antes. El croupier tira la bola y tenemos tiempo hasta que diga no vamos. Tocaréis en una libreta todos los números ganadores. Yo se los pasaré a Gonzalo cada noche que vuelva a casa. Él los entrará en un programa informático y así podremos afinar las apuestas. Coñecedes a ruleta, todo iso de xogadores habituais, imagino, de ruleta. Non hai centros en ruleta. Que fixeron esta familia? O primeiro que din, se buscas a súa páxina web e información ou entrevistas deles, é nunca xogues a nada non podes ter ventaxa. O sea, todo que sean loterías, pasando, porque non podes facer nada. Pero eles fixeron unha cousa que agora está prohibida por culpa deles en todo o mundo.
iban ao casino con libreta e boli e non xogaban. Durante semanas apuntaron todos os resultados dunha ruleta. Hai 36 casillas e teóricamente gañas e cae na túa. E teóricamente, se xogas 1000 veces, a distribución será de unha entre 36 veces en cada casilla. Hasta aquí todos de acordo, verdade? Pero unha ruleta, o chan estará perfectamente nivelado, non tendrá algún tornillo un pouquiño máis floxo, sempre teñen algún pequeno defecto de fabricación no xiro. E viron, analizando estadísticamente con o ordenador os datos, que había unha zona de probabilidade máis alta en todas as ruletas, despois de semanas de traballo. Colleron 200.000 euros de fai 20 anos e foron a apostar ao Casino de Madrid. E conseguiron desbancar a banca, levarse todo o diñeiro que tiña disponible o casino esa noite. Daí se marcharon a Franza, a Estados Unidos, a reventar casinos. Os casinos, eu non o sabía, o lín por esta charla, teñen prohibido tocar as ruletas sen supervisión. Pero cando marchaban os Pelayo, parece ser que comenzaron a darlle golpes ás ruletas, a apretar e afloxar tornillos para cambiar a estadística. De acordo? Ahora, iso xa non se pode facer, non vallades coa libreta ao casino. Pero, o dos poucos casos no que podes influir o descubrir unha forma de utilizar as matemáticas para iso. Sabéis que fan agora os Pelayo? Dan cursos en Madrid sobre como gañar o póker a pardillos. O póker, realmente, a xente que xoga ben o que está contando números, facendo matemáticas. Hai películas americanas de blackjack que o mesmo. Entón, ni tengo unha corazonada nin nada, matemáticas. E análisis estadístico de probabilidade de que teña unha carta ou outra. De acordo? Entón, se alguén gaña diñeiro ao póker, es que alguén o está perdendo. E normalmente o que está perdendo eres ti, o pardillo. Porque o peor que te pode pasar é que gañes as primeiras veces, porque vas a apostar cada vez máis. Eso de que te regalan para que apostes diñeiro inicialmente, porque para xenerar adicción. De acordo? Pero eso sí, o que sí realmente non convence ou non é moi boa idea é invertir en loterías. Claro, despois ves a xente co champán e Nadal e di, joe, se forraron. Pero non salen os 25 millóns de persoas rompendo o décimo na casa. Os que din, me tocou el reintegro, que era teo o diñeiro xa antes, campeón. Os dades conta de que temos esa percepción distorsionadísima de déronme 20 euros, xa, grazas. Perdón? Sí, se xogas tampouco toca casi nunca. Fixadevos, ese bueno é o peligroso, mirade, mates. Imos a ver. Se xogas un décimo, por exemplo, 11 de la 11, 11 millóns de euros e 11 premios de 1 millón de euros. Ben, ten boa pinta, hasta aquí moi ben. Non teño nada contra 11, que vai parecelo. E dis, vale, teño que acertar 5 números, non? A probabilidade é unha entre 100.000, se utilizan o 000 hasta 99.999, pero aí o teño mal escrito. Entón, unha entre 100.000, que xa sería coller toda a cidade de Ourense e sortear entre todos e a ver se te toca a ti. Que eu moi esperanzado non estaría. Pero fan un pequeno truco. Din, ademais hai que acertar a serie. Cantos números ten a serie? 3 máis, verdade? Vedes aí que pon serie 3 números máis, 3 ceros. Eso dispara a probabilidade a unha entre 100 millóns xa. Cando hai sorteos deste tipo, normalmente, se os fixades en televisión, non sai ninguén que gañara, porque non gañou ninguén. Non deron o premio. E a veces din, ademais da serie, el décimo concreto da serie. Entón xa entre 1.000 millóns, que me voy a la India e juego con todos los de la India a ver si me toca a mí. Realmente eso es sorte. En cambio, subimos nun avión, probabilidade de accidente en torno a entre 1.400.000, contando avionetas que caen máis a miúdo. Turbulencia e colles así o siento, imos morrer. Miras ao do lado e di, si vamos a morir. Probabilidade unha entre 1.400.000. Si te toca, joe, ten hasta mérito casi. De acordo, pero inconscientemente aí renunciamos a todo cálculo estadístico que cando deberíamos aferrarnos ás matemáticas. Esperemos, morte seguro. Sabedes cal é o truco nos avións para ir tranquilo? Mirade a azafata. Si se pon nerviosa, mal rollo. Pero se ela está tranquila, podes estar tranquilo tamén. O digo medio en broma, medio en serio, pero realmente danos moito pánico situacións que realmente o risco é despreciable. Só hai unha situación de xogo na que as matemáticas sí que poden ser moi útiles. Non sei que coñecedes a paradoxa de Monty Hall. Hai un programa de televisión, creo que era inglés, que presentaba un home que se chamaba Monty Hall. Era tipo 1, 2, 3. É moi deprimente, teño que explicar que era 1, 2, 3. Os proferrín, sabedes o que é 1, 2, 3? Non. Bueno, hai algúns por o streaming que coñezo de Agudiña, por exemplo, que saben o que é. Fixadevos. O 1, 2, 3 era un concurso no que ao final decían un apartamento en Torrevieja, Alicante, non quero recordar. No, ti non te acordas.
3 caixas e davante unha carabaza se non acertabas onde estaba o premio. Pois, despois de facer o concurso en televisión, houve un debate e matemáticos dixeron que se podía gañar en máis casos que perder, aínda que aparentemente non se pode. Se teño 3 caixas, que probabilidade hai de encertar o premio? 1 entre 3, verdade? A podemos disparar a 2 entre 3. Preciso un xogador. Alguén quere xogar? Venga, un aplauso para a miña xogadora. Vale? Temos as caixas 3, 2 e 1. Por favor, a nosa concursante, son o presentador do programa, vale? Aí todo, confeti, rollo así. Onde crees que está o premio? Vale, colle a caixa número 2, de acordo? Entón, eu sou o presentador, aí pásame polo pinganillo, abre la 3, abre la 1, tal. Eu, moi ben, vou abrirte esta caixa, vale? Abro esta caixa. Eu sei onde está o premio, de acordo? O presentador sabe onde está o premio. Porque, aínda que pareza mentira, na televisión fanse trampas. Entón, mirade, momento nostálgico. Moi ben, de momento vas moi ben, calabaza. Un aplauso para a concursante. Momentazo matemático. Bueno, chamabaste Izaro. Izaro, ¿te quedas con tu caja o cambias? No, me quedo. Erro. O que din as matemáticas se di, sempre cambia. Entón digo, moi ben, Izaro, cambiaches de caixa. Entón, abrimos a súa caixa, porque cambiou, camiseta de Galiciencia. Un aplauso para a concursante. Se abrimos a 2. A ver, a outra camiseta, fixen trampa. Un aplauso para Izaro. Gracias, Izaro. Dadevos conta que isto vai contra toda a lógica intuitiva. É un caso para bacharelato e complicado de probabilidade. Se facedes un diagrama de posibilidades, saibos que sempre convén cambiar de caixa. Eso non quita que ti se lixeras correctamente, pero pasas de 1 entre 3 probabilidades de gañar a 2 entre 3. Simplemente por optar por cambiar de caixa. O cal quere decir que tes máis do 50% de acertar. E normalmente en este tipo de concursos pensas que non. No 1, 2, 3 a maioría da xente non o sabía. E pode dirixirse moito a opinión da xente cara a unha elección ou outra. De acordo? Bueno, despois tamén as matemáticas están hasta na literatura e nos libros. Coñecedes o manuscrito Voynich? É unha cousa moi rara. Cando pille Iker Jiménez 3 meses de programa. Fixadevos, é un libro que o papel está datado no ano 1400, 1500. O sea, créese que realmente é un libro moi antigo. Está escrito nun idioma que ninguén entende, como se alguén se inventa palabras que non existen. É símbolos, non é ningunha lingua coñecida. E ten dibuxos de plantas e animais que non existen tampouco. Entón, a xente pensou durante anos que era unha broma, está a acoplarse, non? Que era unha broma, ou que alguén intentara venderlle a algún rei un libro dicíndolle que era máxico e que era inventado e non tiña ningún sentido. Hasta que colleron os libros os matemáticos. E que viron? Unha cousa increíble. Que ese libro aparentemente sen sentido ten que ter sentido. Hai unha lei que se chama lei de Zipf, que di que en calquer idioma a palabra máis usada utilízase o dobre de veces que a segunda. E a terceira a meitade de veces, aínda que a segunda. E ao manuscrito Voynich os símbolos repítense exactamente cumplindo esa lei. Ou era un xenio o home que escribiu o libro falso, ou realmente ali sí que hai un mensaxe que se pode descodificar de alguna maneira. De acordo? Entón, fixadevos, hai patróns en prácticamente todas as cousas que facemos. Entón, parecenos que as matemáticas non teñen nada que ver con estas cousas, pero están presentes en todo, porque ao final facemos repeticións de cousas. En castelán, sorprendentemente, non son tacos as palabras máis utilizadas. Son aí, o de, o que. Pero en todos os idiomas vanse cumpliso ese tipo de correlacións. Tamén podemos atopar matemáticas na nosa relación ca beleza. Por exemplo, a imaxen da esquerda é o home de Vitruvio, que dibuixou... Quen o dibuixou? Que non me acordo? Leonardo da Vinci, que é un exemplo de perfección humana, aínda que guapo penso que non é.
pero atribúen un símbolo de beleza, de proporcións perfectas. Miradevos, encántenos a xente, ou mellor dito, a simetría, as formas simétricas. Por exemplo, se ves por primeira vez un neve, o cristal da neve, parecenos moi bonito normalmente, a casi todos. Algún está a decir, non, a mí non. Bueno, pois tes un problema evolutivo. Porque realmente gustanos as simetrías. Está comprobado de que atraenos a xente simétrica. Que non dixo no instituto, joe, que simétrica é esa rapaza? Ou decides, guau, está bueno ese simétrico. Non o decides, pero pensades. Alguna di, non, yo non, sí, tú sí. Fixadevos, créese que o motivo, realmente todos os actores e actrices son moi simétricos. Estades igual algúns a pensar, todos somos simétricos, pero non perfectamente. Se colledes unha foto frontal de alguén, a divides a meitade con Photoshop e a xirades, para facer unha cara completa, non queda perfecta a cara como é na realidade. Ten pequenas diferencias, un lado e outro. Os actores máis famosos, máis guapos, para o noso imaginario, son moi simétricos, son casi idénticos al facer iso. Entón, parece ser que a búsqueda de simetría como beleza é porque a xente simétrica é máis sá. Hoxe non ten tanta importancia, pero na Idade Media, se coñecías a alguén que teñía malformacións físicas ou problemas físicos, o que os decía antes, cando buscamos o amor, buscamos xente sá, sobre todo, que podemos transmitir os xens con calidade. Soa moi frío, xa o sei, vexo caras deprimidas, pero realmente buscamos simetría na vida. Entón, incluso podemos comprobar se temos xente realmente guapa na sala. Alguén simétrico na sala? Alguén que se sinta atractivo? Veña, un aplauso. Bueno, mundo de internet, aquí tendes un onde que se considera simétrico de verdade. Como te chamas, simétrico? Santi. Mirade, hai un número que se chama número áureo, igual o estudiachedes xa en mates, que é un número que tende a 1,618. Entón, todos nós temos proporcións no corpo que tenden a ese valor. Canto máis te aproximes, teóricamente máis perfecto eres. Ahora, gran parte do atractivo dunha persoa, deixo isto de información gratuita, non abusedes dela. A xente que se considera atractiva é a que o resto atopa máis atractiva. Campeón, bichedes, xa dicen, oh, sí, sí. No, si non valgo. Estás valendo moi ben. Canto mides? Ninguén o sabe. Ten idea. En serio? Levo 2 días que a charla e ninguén sabe decirme canto mide. Bueno, máis ou menos. Imos facer unha medida moi aproximada. Tendes móviles? No, ti non. Tú eres o voluntario número 1. Podedes coller algún móvil e abrir a calculadora? Sabedes o que un móvil, non? Ese aparatito con pantalla que además de enviar whatsapps, creo que hace llamadas. Grupos que entran centos de mensaxes a noite. Vale, máis ou menos o nostro individuo, vedes que a medida é un desastre que estou a facer. Pero estamos en torno a un 72, 73. Vais a ir bastante mal porque a medida é moi mal feita. Se o facedes no instituto, hai que facelo con precisión. E se os medides na casa, ides ao médico, a farmacia, etc. Canto medía? Pois metedes na calculadora 173 centímetros, por exemplo, vale? Entón, dividimos esa altura entre a altura do chan e o seu ombligo. ¿Ombligo tes? ¿Aquí un buratiño? Vale, non facía falta enseñalo. O sea, creemos, vale, confirmado, tengo ombligo. Un aplauso para el hombre propietario de un ombligo. A mitad de la sala está diciendo, penso que tamén teño de eso. Se non atopades, urxencias médicas. Ou orixe extraterrestre, tamén podría ser. Vale, máis, non fai falla, márcame máis ou menos onde cae. Espera. Perdón, ya seguimos. Hasta aí. Bueno, temos máis ou menos acotado o ombligo do voluntario. Vale, máis ou menos, contando a zapatilla, estaría a 1,6 m aproximadamente, a 106. Facedes a división, por favor. 104, unha cousa así. 1,63. Un aplauso para o simétrico. Son feos. Xa non. Si tendes tempo e humor que nos agora non temos, se colledes a toda a cara, a altura, e a dividides entre a distancia do nariz a barbilla, xa é simetría absoluta, ten que dar o mesmo número. Se alguén di, es que cumplo todo, xa só lle queda medirse o brazo enteiro e despois a distancia do codo a punta do dedo. Se dá como 61, a YouTube de inmediato, a publicitarse. Por un aplauso para o hermoso axudante.
Outra cosa que nos parece bonita é curioso porque todos coñecedes a palabra fractal, pero non o dimos en clase prácticamente nunca, non digo, oi, fractais. O fractal, basicamente, sería unha imaxe autosemellante o só ao termo, na que se colles unha parte da imaxe e parecese moitísimo a imaxe en xeral. Ese é un dos máis famosos, o fractal de Sierpinski. E fixadevos, os fractais, que parece unha cousa que nunca escoitamos falar, porque a imaxe que temos normalmente deste tipo, cando os vemos, están tamén presentes na natureza, igual que o número áureo. Por exemplo, eso é un brécol romanesco, o da esquerda, e que realmente, se o miras de lonxe ou vais chegándote, cumple unha imaxe prácticamente fractal. E pasa o mismo que as ramas de algunhas plantas. Vedes que se ves a folla, a vas ampliando, vais reproducindo a mesma imaxe. E eso aparece en sitios insospechados. Frozen? Sabedes que está rodeada de neve a pobre Frozen? Non ten unha vida fácil Frozen, que quede aí claro. Fixadevos na escena esta, a ver se vedes algo fractal. Fractais, vedes, os persiguen as matemáticas, están en todas partes. Hasta Frozen esconde matemáticas. Fago a broma, pero realmente sí que é verdade que se vedes a película Frozen, hai imaxes moi bonitas estéticamente, con moita beleza, e xogan moitísimo cas simetrías. Realmente, o que vos decía, o noso cerebro non sabemos moi ben por qué, encántalle as repeticións e os patróns. E unha das cousas que ten máis patróns matemáticos é a música. Non se coñeces os pitagóricos, consideraban que toda a natureza estaba feita de números, e unha das súas bases, das súas crenzas, era a música. Alguén toca a guitarra? Tocar a guitarra non é fácil, pero o concepto é chupado. Colles unha corda, lle das, vibra e ten unha nota, pero se colocas no medio o dedo nunha fracción, dividindo en dúas partes, soa outra nota. Entón consideraban que todo tiña unha relación matemática na natureza. De acordo, que todo era perfecto. Se buscades información, a graza para os pitagóricos foi cando descubriron os números irracionais, que non cumplían as súas ideas. Entón falan de que incluso se suicidaron matemáticos gregos porque non había números, porque había números irracionais. Pero o dos patróns na música é espectacular. Fixadevos, alguén quere ser cantante e forrarse? Hai que meter un gritito na canción. Fixadevos. Isto da revista Verne do periódico O País, pero un vídeo viral que recopilaron cancións que teñen algo en común todas, fixadevos. Vedes o que di aí? Repetir a terceira e a quinta nota da escala maior. E os forrades? Hai máis de 30 cancións recopiladas que cumplen esa pauta. Que pasa? Que o noso cerebro hai cousas que lle encantan. Entón, fixadevos, os poño un pouquiño máis. Máis canzóns? Que pasa? O músico fai a canción e despois o produtor lle dice gritito, non me gusta, mete gritito, nos forramos. Parece que estou facendo broma, pero realmente as discográficas teñen softwares, programas informáticos que permiten
predecir con certa precisión se unha canción vai ter éxito ou non. Collen 40 principales últimos 5 anos que triunfou e buscan repeticións e patróns que se repitan. Entón, as matemáticas non só é dibuixar en pizarras, tamén é buscar patróns. Esa búsqueda de patróns está moi ligado ao que mercamos. Todo está pensado para que merquemos na nosa sociedade. Entón, é mellor sabelo antes de ir a mercar. Para acabar, porque xa é bastante tarde, vou facer, para min, quizáis o experimento de física máis bonito que coñezo, igual non coñezo moitos. Isto é un tubo de Rubens. No principio do século XX, un físico alemán que se chamaba Heinrich Rubens quiso ver ondas sonoras, as ondas do sonido, pero non había ni Windows, ni Macs, 1904, e buscou a forma de facelo. Se os fixades, sempre os dibuixamos así as ondas, é realmente unha onda sinusoidal. Non sei se todos dichedes xa os senos e os cosenos, pero idevos fartar, se non, porque o traballamos moitísimo en matemáticas, e realmente eso o dibuixamos sempre, pero é moi difícil visualizalo. Heinrich Rubens o conseguiu dunha forma moi curiosa, mirade. Eu teño un tubo con todo buratos por aquí arriba, de ferro, unha bombona de butano, un amplificador e un altavoz metido dentro do tubo. Entón, o que fixo el, o que vou facer eu agora, ou intentar facer, vou a meter música dentro do tubo. Eso máis para os profes que para vos. Vou xerar unha onda estacionaria dentro. Entón, onde haya menos presión, vai sair o lume máis alto. Va un pouco contra a lógica, aparentemente. Entón, vou vos por varios sons e mirade que lle pasa. Como anécdota, isto de trivia, para gañar calquer concurso. Heinrich Rubens publicou o seu experimento na mesma revista, no mesmo mes que Einstein publicou o seu artículo sobre o efecto fotoeléctrico que lle deu o premio Nobel. E no momento a xente flipou co experimento. Que rollos todo al lado. Eran páxinas contiguas, se buscades esa información histórica. Entón, fixadevos, encendo o lume, teño que encher o tubo de gas. Non dá facer lume para que a xente este atenta, pero claro, en clase é complicado. Vale, vedes que temos lume, eu teño a man riba da bombona, non porque, se non a teño, vedes que crece moito lume. Os extintores os tendes localizados? Nunca está de máis. Fixadevos, primeiro, poñovos, vos per o número pi, tocado co piano, asignándolle a cada nota un número, dun ao 10, e acompañado de armónicos, para que quede máis bonito. En ningún momento estou manipulando o nivel de gas, de acordo? Son variacións de presión dentro do tubo. Vedes que hai unha xeometría de onda. Mirade que pasa se poño Beach Boys. Non penso explicar quenes son. Temos que quitala. Para acabar, hai xente, atopei por internet información que din que Mozart en algunhas obras, se divides o preludio e o resto da obra, dá o número áureo exactamente, a distribución de notas. Non sei se é certo, pero realmente fixadevos que distribución de ondas ten Mozart, porque é realmente curioso. Esperade, avanza un pouquiño. Vedes que é moito máis homoxénea.
E bueno, o temos que deixar aquí xa porque se non estaremos toda a tarde vendo o lume. E nada, vémonos na próxima.